Para que todos nos fagamos unha idea do que pode chegar a acontecer polo de agora, por fortuna, aínda podemos... Aínda que hai aerolíneas que non che deixan xa, pero polo de agora aínda podemos seguir levando pois unha maleta de cabina como esta que temos aquí, non? Unha maleta típica de cabina, pois que podemos meter nela roupa para 4 ou 5 días, o que estamos acostumados, non? Aquí levamos, por exemplo, pois 3 pantalóns, levamos 2 suadoiros, 3-4 camisetas, por aquí podíamos meter unha chaqueta e todo, un luxazo, e mesmo calzado, miren vostedes a cantidade de cousas que entran nunha maleta de cabina. Pero que pasa? Se se chega a aprobar esta normativa, o que vai pasar é que todo isto ímolo ter que meter aquí. Porque só imos poder levar unha mochila como esta e ten que entrar baixo o asento do avión. Iso é. E imos facer unha proba básica, rápida, para que nos demos conta do que nos están a quitar. Claro, que metemos? Pásame pantalóns, aí temos 3. Eu vou meter un, non meto máis. Un pantalón. Reviravolta. Mira. Unha negra que sempre, as negras sempre son básicas, fondos de armario. Pásame un suadoiro, porque vou pasar frío. A ver. Déchesme unha... Esta perfecto, Vou non doblar ben, porque se non o doblo ben xa non entra. Bueno, zapatos tes que meter, sí ou sí, por narices. Metemos uns zapatos, veña, metemos calzado, e que pasou? Que aquí xa logo vai, Que se quero pechar a mochila, xa non podo meter nada máis. Non sei se ti apañarías la vela cunha mochila así para ir de viaxe 4 ou 5 días. Eu, non. Eu capilísima de roupa que meto mi madriña, pero vamos a ver. Eu teño... Chego o día, eu penso en 5 luz distintos. Eu teño que, hasta o último minuto, non decido. A diferencia é espectacular. Espectacular. Pero importante será saber... O que pensan os usuarios. Fomos ata o aeroporto mesmo, a coñecer a vosa opinión. Ata o de agora nos aeroportos esta estampa era moi común. Unha maleta tipo trolei e un bulto máis. Por qué? Pois porque podía sair de balde, pero isto pode chegar a cambiar a partir de agora. A ver que opina a xente nos aeroportos. Vexovos moi lixeiras de equipaxe, non? Pagastedes por el? Sí. Atopei a banda da loba que se van de xira. Ti non levas instrumento. Eu levo aquí. Leva posto. Vas de viaxe, polo que sexa. A Ibiza. Canto tempo? Una semana. 4 días a Ibiza. A Ibiza. Maleta grande. Sí, maleta grande. Que si vas a la playa, que si sales a cenar, que si nos vamos a la fiesta de Flower Power de Pachá. Esta viaxeira ten un equipaxe que a mí me chama moita atención. É unha mochila, non quero pagala, pago así un pouco máis para baixo. Bueno. Esto a mí non me parece equipaxe de man, isto é moi grande. No, sí. De hecho lo metí a la ida. Sabedes canto vos poden cobrar se vos pasades desos 10 kilos? 60 euros. E ti pasáchete de peso? No. A volta, bueno, pode ser. A volta vas ter que ir deixando cousas. Este é o teu equipaxe. Esto, por mí, por el camino de Santiago no podría ser, Mira, unha peregrina de verdade, que non levaba nada, Ai, pero ti ves unha maleta que é moitísimo máis grande que a miña. A partir de agora, esta maleta... Sí, se podrá llevar en cabina. Non. Ah, no? Cóbranche. Ah, joder. Amigo. Este tesouro ten que ir noutro asento. Este tesouro que é un violín. Un violín. Ten que ir ao asento ao meu lado. E levas tamén os pés de gato por fora. Máis que nada é polo cheiro, non é o espazo. Queredes comprobar la medida? Un centímetro. Igual hai que esmagala un pouquiño, Hai que apretarla. Este bicho, como vas levar? No extra seat, o meu carón, porque non hai que fiarse nunca. Compara. E así, e así. Eu, que son agonías, non iría tranquila, Vamos comprobar canto mide. 20 por 40 por 50. Pero vai un pouco jorda demais, Este momento, de verdad que xa estou sudando. Únicamente, entrará. Ah, bueno, sobra, non era para tanto. E iso que vai petada, Ui. De momento é gratis e agardamos que así sexa sempre. Agardamos que non voten a favor desta medida, que non nos beneficia en absoluto. Pero hai que ir pensando
nas vacacións, estamos a plantexar xa esas vacacións de verán, e claro, hai cousas que xa nos poden pasar, e temos que coñecer os nosos dereitos. Por exemplo, se nos perden a maleta, que isto é algo moi típico, vamos, pan de cada día, mismamente moitos aeroportos a nivel mundial. O caso é que, claro, temos que coñecer os nosos dereitos. Imaginémonos que nos vamos 5 días a Canarias, chegamos ao aeroporto e dignos, a maleta non apareceu. Pois para falar disto, temos o abogado experto en consumo, Félix Caramés. Moi boas tardes. Hola, moi boas tardes. Félix, a pregunta é clara. Cales son os pasos que temos que seguir para reclamar esa perda de maleta? Pois fundamental. Se cando vamos á cinta onde facturamos a nosa maleta, en teoría debería salir, pois entonces, e vemos que non sai, non abandonar o aeroporto sin ter presentado a folla de reclamación no mostrador da aerolínea correspondente. Mellor non abandonar o aeroporto hasta que teñamos coberta a folla. E unha vez temos coberta a folla, porque claro, chegámonos á cinta, vemos que non está a maleta, vamos ao mostrador, rellenamos o formulario e unha vez o temos cheo, que facemos? Pois irnos ou para casa se vinimos de volta ou para o hotel onde nos estamos aloxados e se temos necesidade de mercar pois os produtos básicos, roupa, utensilios de higiene personal, cepillos de dentes, etc. O básico é necesario para pasar os días hasta que encontremos a maleta, pois mercalo e guardar os tickets de compra, porque despois, en canto aparezca, se é que se dá o caso de que volve a aparecer, pois pasarlle a factura correspondente á aerolínea e que nos abonen eses gastos que estuvemos obrigados a facer pola perda ou retraso da maleta. Claro, a aerolínea ten que, efectivamente, facerse cargo de todos esos gastos, de todos, ou non se nos pode ir tampouco das mans mercando produtos? Claro, efectivamente. As facturas que presentemos terán que ser acorde cun mínimo de subsistencia, por así decirlo, que non vaya moito máis alá de produtos de higiene e roupa. Pero, evidentemente, tampouco podemos ir a calquera tenda e vaciarlle as estanterías de roupa, porque total despois vamos a pasar a factura a aerolínea. Non, tampouco é así. Pois son básicos, 2 pezas de roupa de cada tipo, e despois cepillo de dentes, pois xabón, o que sea, e entón sí que lle poderemos pasar. Pois importante que non se nos pase o prazo de reclamar, que o fagamos directamente ali no aeroporto, deixamos o folleto cuberto e esquecémonos, tratamos de disfrutar a viaxe, o que nos quede de viaxe de vacacións, o mellor posible, e a espera de que apareza esa maleta. Moitísimas grazas, Félix. Nada, a vos. Bueno, agora imos falar de Jesús Soutes, o Meiro. Recordan ese percebeiro co que falamos a fin de semana pasada, ese percebeiro de Ferrol, que o certo que levou un golpe aí faenando, estaba el ali co percebe, unha onda levou uno, empotrouno contra as rochas, malferido, subiu polas rochas el